Volvemos agora ata outro punto deste Instituto Politécnico de Lugo para falar con dous dos alumnos que cursan formación profesional. Sabela. Antía, estamos nunha aula deste Centro de Formación Profesional de Lugo. Aparentemente, agora a esta hora xa non hai alumnos, claro, aquí, pero aparentemente non nos chamaría a atención unha aula de formación profesional. Sería como unha aula de outro centro educativo calquera, pero sí que hai algo que chama a atención. Falábamos antes da parte eminentemente práctica. Bueno, pois ademais da parte teórica que entendemos se dá nesa parte desta aula, hai tamén, aquí, oímos ver, son os aparellos que se utilizan no dentista, nos odontólogos, e que aquí estamos na aula de odontoloxía, dun ciclo que estudan, pois aquí os alumnos en Lugo. Non estamos con alumnos deste ciclo, pero sí que estamos con Samuel e con Sarai, moi boas, porque igual que vemos que o contexto na formación profesional nas aulas é diferente, tamén percibimos que o alumnado, o perfil, é moi variado. Por exemplo, Samuel ten 26 anos, é un militar paracaidista que despois dun accidente en paracaídas decides matricularte en formación profesional. Por que? Contanos a túa historia, Samuel, moi boas. Bueno, moito é o que dixeches xa no principio. Eu principalmente quería estudar este FP porque a miña intención é coller soltura no que ven sendo soldadura en terra para máis adiante poder facer soldadura subacuática, xa que é un campo que ten bastante demanda. O sea, que ti estás estudando agora construcción, formación en construcción, como se chama o teu ciclo? Construccións metálicas. Construcción metálicas para poder facer mergullo e facer soldadura baixo a auga. Efectivamente, sí. Vale, tes 26 anos e caes na formación profesional, digamos, por casualidade ou non era a túa inicial idea? Non era a miña inicial idea, principalmente eu quería facer carreira militar. No obstante, sí que, ao haberse trucado un pouco o tema, sí que decidín estudar porque non podo estar perdendo tempo. Bueno, pois todo o contrario do perfil de Sarai, que desde o inicio da súa infancia sabía que quería estudar formación profesional en farmacia. Boas. Boas tardes. Sí, a miña idea desde sempre, desde moi pequena, foi estudiar farmacia para farmacia. Estou estudando isto porque despois quero facer un grado superior para así poder acceder á carreira universitaria. Pois estes son dous exemplos de dous estudantes que están en formación profesional. Son máis de 50.000 os alumnos e as alumnas que este curso van a estudar formación profesional en Galicia.